3, 2, 1. Vamos, vamos. Dereita 6, longa. 100. Izquierda 6. Moi seguida. Dereita 6, con cortes. Ollo exterior. 400. Frena moito. Izquierda 4. Errase. Longa. Moi seguida. Dereita 4, con cortes. Ollo exterior. Moi seguida. Izquierda 5, longa. 50. Rasante cego. Dereita 4, con cortes. Moi seguida. Izquierda 3, longa. Moi seguida. Dereita 5, moi larga. Moi seguida. Izquierda 3, frena moito. Errase. Longa. Moi seguida. Dereita 3, frenando pouco. Errase. Con cortes. Longa. Ollo exterior. Sigue. Izquierda 6, moi larga. Sigue. Dereita 6. Sigue. Dereita 4, frenando pouco. Moi larga. 30. Frena moito. Horquilla izquierda. Moi cerrada. 70. Frena moito. Horquilla dereita. Moi cerrada. Sigue. Izquierda 6. Moi seguida. Horquilla izquierda. Frena moito. Moi cerrada. Roto. 100. Frena moito. Dereita 4. Cortamos. Roto. 50. Dereita 4. Moi seguida. Izquierda 5. Longa. Bota. Ollo exterior. Moi seguida. Dereita 6. Sitúa izquierda. 70. Frenando pouco. Dereita 4. Moi seguida. Izquierda 3. Frena moito. Errase. Ollo exterior. Moi seguida. Dereita 5. Sitúa izquierda. 70. Frenando pouco. Dereita 5. Errase. Sigue. Izquierda 4. Longa. Frenando pouco. Tarde. Errase. Ollo exterior. 100. Izquierda 6. 70. Frenando pouco. Dereita 5. Errase. Moi larga. 50. Frena moito. Izquierda 3. Corta moito. Ollo exterior. Moi seguida. Dereita 5. 100. Izquierda 5. Moi seguida. Dereita 3. Longa. Frena moito. Tarde. Errase. Sigue. Izquierda 4. Frenando pouco. Errase. Sigue. Rasante. Izquierda 6. Longa. Frena moito. Izquierda 4. Errase. Moi seguida. Dereita 3. Errase moito. Longa. Sigue. Dereita 5. Cortamos. Sigue. Horquilla izquierda. Frena moito. Moi cerrada. Sigue. Izquierda 5. Longa. Frena moito. Rasante. Izquierda 4. Se estrecha. Sigue. Dereita 2. Frenando pouco. Errase moito. Corta moito. 70. Izquierda 4. Longa. Frena moito. Errase 3. Moi seguida. Dereita 4. Moi larga. Ollo exterior. Tarde. Errase. Moi seguida. Izquierda 4. Frenando pouco. Moi seguida. Dereita 4. Frena moito. Errase. Moi seguida. Izquierda 4. Longa. Moi seguida. Dereita 4. 30. Horquilla izquierda. Errase moito. Non se ve nada. Sigue. Horquilla dereita. Moi cerrada. Sigue. Izquierda 6. Moi seguida. Dereita 5. Sigue recto. Frena moito. Dereita 3. Errase. Rasante cego. Izquierda 4. 50. Dereita 5. 50. Frena moito. Izquierda 3. Errase. Moi seguida. Dereita 3. Errase.
Foi seguida, izquierda 2, frena moito, longa, errase. Foi seguida, dereita 2, errase, longa. Sigue recto. Dereita 5, foi seguida, izquierda 6, 150. dereita 6, foi seguida, izquierda 6, foi seguida, dereita 6, foi seguida, izquierda 5, frena moito, foi seguida, dereita 5, ollo exterior. Sigue, izquierda 4, longa, errase, ollo exterior. 40. Dereita 3, frenando pouco, arde, errase. Sigue, izquierda 6, longa, rasante. 50. Izquierda 3, errase, non cortes, foi seguida, dereita 3, errase, foi seguida, dereita 4, longa, roto. Sigue, izquierda 5, zumpo. Sigue, izquierda 5, frenando pouco. Foi seguida, dereita 4, frenando pouco. Arde, errase, ollo exterior. Foi seguida, izquierda 5, non cortes. Foi seguida, dereita 6, longa, bacheado. Foi seguida, izquierda 3, frena moito, errase, ollo exterior. Foi seguida, dereita 5, longa. Foi seguida, izquierda 4, frenando pouco, errase, non cortes. Foi seguida, dereita 4, longa, rasante cego, ollo exterior. Foi seguida, izquierda 6, non cortes. Sigue recto, izquierda 6, foi seguida, dereita 6. Foi seguida, izquierda 6. Foi seguida, dereita 6. Foi seguida, izquierda 6, moi larga. Frenando pouco, bota, dereita 6, errase, ollo exterior. Foi seguida, izquierda 6, 100. dereita 6. Sigue, izquierda 6, bacheado. Foi seguida, dereita 6, longa. Sigue, izquierda 6, moi larga. Sigue, dereita 4, longa. Frena moito, arde, errase, ollo exterior. Foi seguida, izquierda 6. Foi seguida, dereita 6. Frenando pouco, rasante, dereita 4, longa. Sigue, izquierda 3, frena moito, errase, longa. Foi seguida, dereita 4, longa. Foi seguida, izquierda 6, moi larga. Sigue, dereita 4, frena moito, corta moito, roto, ollo exterior. Foi seguida, izquierda 4, non corte. Rasante, foi seguida, izquierda 2, errase moito, desliza. 50. Izquierda 6, foi seguida, dereita 6, sigue, izquierda 6, rasante cego, foi seguida, dereita 6, foi seguida, izquierda 5, frenando pouco, foi seguida, dereita 4, frena moito, corta moito, ollo exterior, foi seguida, izquierda 5, frena moito, rasante cego, dereita 4, errase, foi seguida, izquierda 3, frenando pouco, non cortes, foi seguida, dereita 4, foi seguida, izquierda 6, rasante, meta.
3, 2, 1. Vamos, vamos. Dereita 5, longa. Izquierda 4. Dereita 4. 60. Izquierda 5. 70. Izquierda 2, longa. 60. Dereita 2. Izquierda 2. Dereita 3. Sigue recto. 100. Dereita 5. Izquierda 5. 100. Izquierda 6. 100. Izquierda 6. Longa. Dereita 6. 500. Dereita 6. 90. Atención. Izquierda 3. Longa. 50. Izquierda 4. Dereita 3. Izquierda 3. Dereita 3. Se estrecha. Dereita 2. 80. Izquierda 4. Dereita 6. 100. Izquierda 2. Dereita 3. Se estrecha. Dereita 4. Izquierda 4. Dereita 3. Izquierda 5. Dereita 4. Izquierda 5. Atención. Izquierda 3. Dereita 4. Rasante. Izquierda 3. Sigue recto. 100. Izquierda 5. Dereita 3. Izquierda 4. 30. Horquilla izquierda. Izquierda 3. Longa. 150. Dereita 3. Se estrecha. Dereita 2. 50. Izquierda 5.
dereita 6, 100, dereita 3, izquierda 3, dereita 3, izquierda 2, 50, horquilla izquierda, izquierda 3, longa, dereita 4, longa, dereita 3, se estrecha, dereita 2, 30, izquierda 4, dereita 6, izquierda 5, dereita 4, izquierda 5, atención, 50, izquierda 4, dereita 5, 100, izquierda 3, 150, dereita 5, longa, izquierda 2, dereita 3, 150, izquierda 4, dereita 5, longa, izquierda 2, 70, dereita 2, sigue recto, 40, izquierda 2, dereita 2, izquierda 4, izquierda 2, dereita 3, se estrecha, dereita 5, sigue recto, izquierda 2, dereita 3, izquierda 2, dereita 3, izquierda 2, dereita 3, sigue recto, izquierda 3, dereita 4, horquilla izquierda, longa, 50, dereita 2, atención, dereita 2, izquierda 2, dereita 2, izquierda 2, dereita 3, atención, dereita 3, izquierda 2, dereita 2, atención, dereita 4, 70, izquierda 2, dereita 2, izquierda 3, dereita 4, 50, horquilla izquierda, longa, horquilla dereita, 50, dereita 3, izquierda 2, dereita 2, izquierda 3, dereita 3, izquierda 4, izquierda 2, longa, dereita 4, se estrecha, 50, dereita 3, izquierda 2, longa, dereita 2, izquierda 6, dereita 6, longa, izquierda 4, izquierda 2, longa, 60, izquierda 3, 150, dereita 2, izquierda 3, longa, 50, dereita 2, izquierda 2, longa, dereita 3, 60, dereita 3, izquierda 4, 60, izquierda 4, se estrecha, 150, dereita 5, longa, dereita 5, izquierda 5, dereita 4, izquierda 3, 100,